Rianxo está a desenvolver o proceso selectivo para a contratación dun total de 7 persoas con cargo ao programa de integración laboral subvencionado pola Deputación da Coruña, o denominado PEL Concellos. A partida concedida ao Concello rianxeiro ascende a uns 100.000 euros. No caso de Rianxo temos unha axuda concedida da Deputación de aproximadamente uns 100.000 euros, 102.000 euros. Non é porque sexamos moi bons, sino que son as cifras do desemprego as que dan ás veces ese acceso a eses fondos, non? No noso caso, pois chega esa cantidade, tamén polo volume de poboación que temos, e nos vai permitir contratar pois a un grupo, no noso caso serán 7 persoas que realizarán diferentes actuacións en viais, en zonas públicas, pois de desbroce, de pequenas obras de albanelería, de pequenos asfaltados e pequenas actuacións de mellora dos camiños. É o que enfocamos esta axuda da Deputación. Dende o Concello non descartan a posibilidade de contratar a máis persoas, con cargo a outros programas doutras administracións, como poden ser o Apro Rural da Xunta. Esperemos tamén que se complemente con outras subvencións que podan vir, o chamado Apro Rural, que tamén agardamos, que permite sempre incorporar 2-3 persoas aos concellos para realizar este tipo de traballo pois de mellora dos viais públicos, neste caso o Apro Rural centrado no rural, e este programa da Deputación pois xa con unha vocación un pouco máis ampla, pero enfocado tamén ese traballo de mellora de equipamentos, servizos e viais públicos, non? Dende o Concello confían en que o proceso selectivo estea rematado no mes de abril. O contrato prolongarase ata finais de ano.